Óscar por a súa cercanía, por estar aquí en Ourense hoxe, que seguro que deixou tarefas da semana de lado en semana competitiva, co cal agradecemos que este aquí, as súas facilidades e o recoñecemento e o coñecemento que ten da asociación, co cal moitas gracias, Óscar, por acompañarnos aquí, cosas todos Ourensán, é un placer para nós. Depois a Xunta tamén, que está Manuel Pérez, que é o que nos cede a instalación sempre, para a semana que ven creo que vamos ter tamén a Diego López aquí, brindouse tamén a Xunta a deixarnos o couto para fazer unha práctica, e no sentido sempre todo o que lle pedimos, pois sempre nos lo pon a disposición dos adestradores. Por último, quero agradecer tamén a Alex Parada e a Manolo García que estén aquí con nós. Fai pouquiño que se incorporou á Escola Galega de Adestradores, ao comité, ven con moita enerxía, con moita forza, o listón está alto, pero creo que vai superar e que vai fazer unha gran labor a favor dos adestradores. Antes de comenzar un pouco as intervencións e a charla de Óscar, Martín vai nos interpretar unha canción. Para mí todo un honor, todo un placer estar aquí na asociación. Hai que dar gracias ao presidente e aos anteriores que foron os que crearon todo isto. E nada, era para mí darlle unha pequena sorpresa aquí a un compañeiro, porque primeiro estuvemos xuntos no curso de adestradores, estuve no Lalín, entón sufrímoslo ali cando estaba no Betanzos. Despois sabemos que empezou a adestrar ali no Betanzos. Nadie profeta na súa casa, pasoulle algo, non sabemos o que. Despois foi para Racing Villalbés, non? Ali entrenando, que tamén coincidimos aí no Espiñedo. E a partir de aí, xa sabedes todos, toda a súa trayectoria no Deportivo. Nada máis, non vamos falar do seu currículum, que o que estades deseando é falar e oír a Óscar e aquí estes dous compañeros que temos aquí. Moitas gracias e que disfrutedes a charla. E un pouco agradecer a Óscar e aparte de sempre o bo carácter que ten, entonces damos aquí un toque de alegría con él. Moitísimas gracias a todos por vir aquí. Bueno, yo simplemente congratularnos todos de poder contar en esta mesa con dos entrenadores de lujo, dos entrenadores gallegos, dos entrenadores de un gran recorrido. Óscar Gilsán, actualmente en el Deportivo de La Coruña, casi nada. Estaréis deseosos de escucharlo. La Xunta siempre va a estar aquí al lado de los entrenadores y contar con gente como vosotros y potenciar el trabajo que está realizando Roberto en la asociación es verdaderamente increíble. Luis Soria, si levantara la cabeza, pues estaría orgulloso de poder teneros aquí y seguro que se está siguiendo también desde ahí arriba. Manolo García, también otro entrenador, felicidades por el nuevo cargo. Te sigo también hace muchos años, nos conocemos hace muchos años, sé tu experiencia en equipos como el Racing de Ferrol. Entonces nada, que disfrutemos todos, que escuchemos con atención y disfrutar de la charla, nada más. Bienvenidos y gracias, muchas gracias de verdad. Bueno, yo aquí solamente quiero agradecer a la Asociación Ofiador el haberme invitado un día como hoy. Desde el primer día habéis mostrado una gran colaboración y ganas de hacer cosas por los entrenadores gallegos, y yo estaré ahí siempre que lo necesitéis y haremos lo posible para seguir trabajando juntos y esperemos que pronto ya volvamos a hacerlo.
Agradecer, por supuesto, este tipo de charlas que siempre refuerzan el trabajo no solo de la Federación, sino también de todos estos entrenadores gallegos que muestran su valía cada día más y nada más, un agradecimiento por el hecho de invitarme. Ahora sí empezamos. Sí, bueno, boas noites, boas tardes a todos. Primeiro agradecer a sección Afiador, a Robert pois, o haberme invitado a pois, estar aquí compartindo pois, este tempo con vos. Xa yo dixen a él, pois, tamén a membros da xunta directiva que coñecín ahora mismo, pero que fala un pouco de todo o traballo que leva facendo esta asociación. Coñezo a asociación sobre todo porque a través de distintos medios que se fan eco das actividades, e creo que como adestrador creo que é unha envidia para o resto das cidades galegas, pois que aquí en Ourense ter este marco, digamos, sobre todo de intercambio de información, de intercambio de opinións a nivel futbolístico, e sobre todo para tamén facer este tipo de eventos, non? Agradecer tamén a Manuel pola súa recepción e pola súa hospitalidade aquí, moitas gracias, e tamén a Manolo, non? A Manolo, moitas gracias por estar aquí acompañándome, que teño unha pequena curiosidade, non? Con Manolo, que se acorda, casi nos acordamos cando éramos xogadores, non? Pero eu debutei na terceira división no meu equipo de sempre, no Betanzos, hai, non sei se direi, pero hai 33 anos polo menos, no 91, sustituindo precisamente a Manolo, ¿no? Que era xogador do primeiro equipo, que, bueno, para mí naquele momento tanto Manolo como os seus compañeros eran unha referencia. Pois eu sendo juvenil, pois ali xogaron uns minutos, supoño que uns minutos que me regalou o adestrador, porque íbamos ganando xa 0-2, pero foi o meu debut na terceira e sempre o recordo con moito agarimo, non? E a Manolo pois tamén, non? Sempre me acordo deso, non? El tamén se acordará seguro, pero seguro que foi máis importante para min entrar no campo que para sair sin ninguna dúbida. E bueno, cando me chamou Robert, desde o principio sí que me apetecía moito, me facía moita ilusión estar aquí con vos, e é certo que falando do que podíamos falar, non? Deste momento no que vivo na miña carreira deportiva, estando como adestrador do Deportivo, bueno, pois creo que coincidimos en que, bueno, pois ver unha visión desde este momento do que supón para todos nós adestrar nas categorías que maioritariamente adestramos, como se vive este proceso, non? Hasta este fútbol ahora profesional no que estou, non? Creo que nese aspecto a miña vida en torno ao fútbol é como seguramente a maioría de todos os que queremos dedicarnos a isto, non? Eu era un cativo que estaba nun equipos de fútbol base da miña cidade, de Betanzos, con a única ilusión de ser futbolista no equipo do seu pobo, neste caso no Betanzos. O vas conseguindo, vas chegando, principio como xogador creo que sin moitas condicións para xogar máis arriba, pois fui capaz de xogar en terceira división, e dende sempre, incluso desde antes deso, pois intentaba xa adestrar, non? Con 14 anos empecé a adestrar nas categorías de base do meu equipo, adestrando a rapaces de 12, 11 anos. Primeiro empezas como unha maneira de que ti escoitas ser capaz de transmitilo sin máis, e chega un momento en que hai algo que te invita a ser cada vez millor, ou a tratar de ser autodidactas, como creo que somos casi todos aquí, non? Creo que ese momento foi cando chegou o primeiro equipo de Betanzos, teño a gran suerte de ter a Julio Díaz de adestrador, non? Pero que todos coñecemos a Julio Díaz, que naquel momento de principios dos anos 90 nos abre un camiño en canto a unha maneira de ver o fútbol desde a organización zonal dos equipos, pois creo que de unha maneira cando menos diferente, non? Nese momento, non?
Bueno, sin embargo, pois estamos nun equipo de terceira división onde as súas categorías inferiores sempre necesitan moito traballo, e aí é onde nos movemos. Creo que ininterrumpidamente hasta o ano 2005 que deixo de xogar no primeiro equipo do Betanzos, e me dedico xa a adestrar recollendo equipo juvenil, non? Teño que decir que a miña maneira de entrar no fútbol a nivel de adestrador nese momento no que pasas de ser entrenador de base de todas as categorías que fun, coordinador do fútbol base durante 4 anos, pasas a ser adestrador de equipo juvenil, nun juvenil de liga local, non era un juvenil que ganaba moitos partidos en ligas nacionais, ni moito menos, pero que non creo que para a miña visión do equipo que eu tiña, nin a miña visión de cara aos partidos fora moi diferente a que teño hoxe en día no primeiro equipo do Deportivo. Tiña claro que quería ser adestrador, e tiña claro que o meu camiño estaba por facelo a través da miña formación, e unha parte da formación é a práctica, neste caso nun equipo juvenil de liga local, sin moita máis aspiración que poder facer unha boa competición. Teño que decir que cando alguén me pregunta por cando eres novo e queremos adestrar en equipos que gañan ou que non gañan, creo que eses 2 anos que pasei no juvenil do Betanzos foron moi enriquecedores para min a nivel de formación, porque tuve sobre todo que digamos unha capacidade para competir, para facer cosas no equipo que creo que non me hubiera dado ningún equipo que fora moi gañador en ligas superiores, non? Daquela creo que aí a formación que eu tive foi moi boa, e a maneira de traballar e a confianza que tiña do club nese momento sí que xa me fixeron, aínda que era un equipo juvenil de liga local, para min era cada sábado que xogábamos, para min era notaba, digamos, a mesma sensación de vértigo que notas a partir de aí, non? Por eso quero poñer en valor sobre todo que casi todo o mundo que estamos aquí, adestramos nesas categorías, a profesionalidade que se ve o fútbol está nun mesmo, non está no obxectivo que teñas diante, nin nos cartos que cobres, nin no equipo que adestres, non está nun mesmo e no que teñas na cabeza, non? Bueno, a partir de aí, pois cando a miña cabeza estaba en facer méritos para adestrar o primeiro equipo do Betanzos, que estaba nese momento en terceira división, surxe unha situación que tamén unha referencia no mundo dos banquillos como José Luis Vara, o difunto José Luis Vara, que deixa de adestrar o Laracha, que descende de terceira a preferente, recoméndame ante a xunta directiva, e a miña primeira experiencia senior, en vez de ser no equipo da miña vida, que pasa a ser un equipo que acaba de descender de terceira a regional preferente, e que había, creo que un ano antes había xogar a fase de ascenso a segunda B, non? Bueno, pois imaginades que con toda a ilusión, pensando que era a miña gran oportunidade, empezas a adestrar, e as 9 xornadas, a cousa non iba e me cesan. Que todo o mundo necesita un cese na súa carreira deportiva, non creo que sea así, non creo que necesite, pero sí é certo que é moi curativo, porque todos os adestradores pensamos que sempre temos razón, e pensamos que todo o que facemos está ben, e hai veces que esa porta non abre, por moito que creemos que estamos no certo, ao final, che vale pouco para pensar, non? Cando menos. O ano seguinte o Betanzos tamén descende de terceira preferente, e aí a miña a xunta directiva decide darme a mí un equipo en preferente, un proxecto para ascender sí ou sí. Me imagino que todos sabemos o que supongo aquí, calquer categoría, primeira regional, segunda regional, preferente, un equipo que teña exigencia de ganar todos os domingos. Esa é a miña primeira experiencia, cunha obriga, digamos, porque cando un equipo baixa de categoría quere recuperar a seguinte canto antes, daquela teño que decir que esa presión de gañar de cada partido que non gañas, que penses que se che escapa un objetivo de ser adestrador, porque evidentemente cando ti adestras en
nun equipo así che dan unha oportunidade nun equipo de preferente, neste caso como por segunda vez, primeiro no Larache, despois no Betanzos, despois dun cese, pensas que é a túa oportunidade, que como non consigas os obxectivos, pois que non vas a adestrar máis nesas categorías. O sea, daquela, bueno, pois esa exigencia de ganar todos os domingos, esa presión, tiña un amigo, un adestrador tamén, que me dixo un día unha frase, non? Que non é o mismo entrar un equipo que empeza os partidos gañando un punto que empeza os partidos perdendo 2, non? Bueno, pois esa é unha maneira de decilo, non? Pero non é o mismo que o teu objetivo pase por gañar todos os partidos e que cada punto que se escape penses que se escape o objetivo final, non? Daquela aí, nesa primeira experiencia, digamos, dese, pois creo que me fixo madurar moito porque ascendimos, pero ascendimos na terceira temporada. Aquela foron 2 temporadas de moita exigencia personal, repito, o sea, quero poñer o foco nesa exigencia porque é outra exigencia que nos poñemos nós cada un, non? Que non é que ahora non me exixa, lóxicamente, non? Quizá ahora este máis exposto públicamente, ou quizá ahora este máis exposto na prensa, pero realmente a exigencia personal de cada un quere, busca un soño, pois é grande, non? Bueno, aí botei 3 anos, decía Martín, que conoce perfectamente, bueno, pois cando ascendemos a terceira, teño que decir que aí no fútbol, bueno, a visión que teño eu, non? Hai moitas horas de traballo tanto de futbolista como de adestrador, bueno, xente aquí ten moita máis experiencia que min en moitas máis categorías como xogador. Hai poucos momentos de felicidade plena, non? Poucos momentos de conseguir obxectivos importantes, non? Poucas temporadas nas que realmente se consiguen ascensos ou, bueno, pois se consigue un ascenso, bueno, primeiro como xogador, non? No equipo do meu pobo, e despois como adestrador, tamén a terceira, non? Bueno, pois ese momento, despois de 3 anos na categoría, non o vivín como unha felicidade, como unha alegría, sino como unha liberación pola presión que un se mete, non? É dicir, por eso quero, cando eu falo, non me poño foco moito neso porque non me gustaría que vira deso o traballo deportivo, non sei, un adestrador como calquera de vos que ten un objetivo, ser un equipo de segunda regional, de primeira, de preferente, do que sea, non? Bueno, empezamos unha temporada en terceira pensando que por fin chego a terceira división, e na xornada 9 teño que dimitir porque, bueno, pues porque hai cosas que están por diante dos obxectivos e a integridade de cada un, teño que marchar, e marchas pensando que é a oportunidade da tua vida, que non vas a volver a ter outro, non? E botei 2 anos e medio sin adestrar, e me chamou o Racing Vilalbés para a terceira, cando xa pensas que 9 partidos en terceira, nadie te vai chamar, e me chamou o Racing Vilalbés, bueno, pois aí estuve en 4 anos, e nos 4 anos pois fixemos 2 quintos puestos, e a última tempada fixemos un terceiro posto, que neste momento era a mellor clasificación do club na súa historia. Si teño que sacar igual que nos meus 4 anos ou 3 anos e medio no Betanzos foron de esa presión, de esa ter que gañar todos os días, evidentemente non había unha presión externa, sino que era unha presión interna, lóxicamente, no propio clube. Dos meus anos no Vilalbés tens que bueno, pues entrar nun vestiario que extrañas, nun vestiario que non coñeces, que o que tens que gañar e tens que, sobre todo, xestionar, non? Creo que eses 4 anos foi unha labor de xestión de vestiario importante, non? Creo que, bueno, despois así o largo un pouco a visión máis amplia, pois ves que aparte de un pouco do propio día a día, do propio adestramento, da propia labor técnico-táctica, física, pois que a labor de xestión é moi importante tamén neste tipo de a labor de xestión neste tipo de vestuarios de terceira rep, de segunda rep, de regional preferente, evidentemente que as súas connotacións non son xogadores profesionais, pero ten moito do que debemos de aprender, non? De como tratar de que todo o mundo
Bueno, porque nun vestuario, como adestrador, todos os adestradores temos unha maneira de ver as cousas, non? Unha maneira de encarar o traballo, unha maneira de encarar o que creemos que temos que facer para gañar o domingo, pero diante tes 22 ou 25 futbolistas que cada un ten a súa maneira de ver a profesión, cada un ten a súa maneira de ver o fútbol cando non é a súa profesión, sino cando estamos nun fútbol amateur. O obxectivo non é que todo o mundo vexa o fútbol como vestir, sino o obxectivo, baixo o meu punto de vista, é que ti fagas confluir esas maneiras de ver o fútbol para un obxectivo común. O importante é o obxectivo colectivo, pero cada un vai seguir vendo o fútbol da mesma maneira, non? Eu creo que se vamos a fútbol profesional, seguramente a maneira de ver o fútbol de Puyol e de Messi non sería a mesma, pero o verdadeiro éxito era que as dúas maneiras de ver o fútbol digamos, tirasen da mesma dirección para os obxectivos colectivos, non? Bueno, pois despois deses creo que viví momentos moi bons ali, sobre todo en Villalba, sobre todo con ese playoff ao final, que foi digamos, a culminación de 4 anos donde me encontrei un presidente que apostou moito e moi forte por min cando non era fácil, sobre todo cando, bueno, creo que os presidentes cando realmente te teñen que apoiar e cando non hai resultados e cando hai dudas, aí, bueno, pois cheguei con moita ilusión e me marchei con moitos amigos e sobre todo con moita xente bueno, pois que pasaba a formar parte da miña vida, non? E aparte con éxitos deportivos que me fan entrar no deportivo, non? Salgo dali na mesma semana prácticamente de decir adeus a Villalba, me chamo Deportivo para un proxecto novo, un proxecto diferente, un proxecto no que pois un clube de terceira pasaba a ser un segundo filial, que era o Laracha. Bueno, pois un cambio importante, pasas a adestrar a xente onde a maioría pois teñen 19, 20 anos e aí, bueno, pois te das conta de que os xogadores de canteira pois teñen unha idea do fútbol de terceira división un pouco alanxada da realidade, non? Non valoran tanto ese fútbol nin os futbolistas os que se van a ver enfrente hasta que realmente, pois, bueno, pois como digo, lles dan os fuciños, non? Daquela, pois, esa experiencia fíxome traballar por primeira vez con unha especie de filial, digo unha especie porque digamos, o proxecto estaba basado en un equipo que xa estaba formado en terceira división, pero que iba a ser reforzado por 10-12 futbolistas que pasaban de división de honor juvenil, e co obxectivo claro de mellorar esos futbolistas para poder formar parte dun filial que estaba nese momento en segunda B, non? Foi unha moi boa experiencia donde tamén, se teño que sacar unha conclusión, é que sin adestrar, si a semana, si o día a día, si a semana non é boa, o domingo non vai ser boa. Eu digo porque bueno, pois había unhas dificultades, que a dificultade era que tíamos futbolistas adestrando co equipo superior, que era o Fabril, pero ademais nós non podíamos adestrar con futbolistas de categoría inferior porque os futbolistas, ao ser un equipo filial que non poden, os futbolistas con ficha do juvenil non podían xogar con Laracha, pois non, bueno, pois tuvemos unhas semanas complicadas de adestramento, sobre todo a partir do mes de diciembre, non? A partir de enero. E bueno, sufrimos semanas de pouca xente para adestrar e ao final, pois, bueno, pois ao final se paga, non? E aínda así, bueno, aínda así non, a desgracia era que o Fabril estuvo descendido de casi 2 meses antes de segunda B a terceira, e iso facía que o descenso do Laracha fora inminente, ou fora obrigado, e acabou con ese proxecto. Daquela, bueno, pois ao final da tempada, pois, bueno, agora é un momento tamén de decir que todo eso bueno, a parte do fútbol, pois temos unha empresa familiar de autobuses, bueno, no momento estuve con Martín en Villalba, perdón, en Lalín, temos unha empresa de autobuses bueno, que é da familia, que xestionamos agora, ou xestionamos hasta aí uns anos, eu xusto con 2 primos,
Claro, eso me limitaba, eu só non podía adestrar a partir das 8:30 da tarde, 8:30, daquela pois a estrutura do deportivo pois bueno, esos non eran os horarios, sino que eran as 5 da tarde, me ofrecen a División de Honor Juvenil, pero non podo seguir, e daquela, bueno, pois paso un ano sin adestrar, que casualmente é o ano da pandemia, a temporada da pandemia. Eu fago esta pausa porque a pandemia me cambia a vida deportiva neste caso, non? Como sabedes, os autobuses na pandemia traballaban moito menos, daquela cando acaba o ano, a temporada da 19-20, aquela temporada tan convulsa que se para pola pandemia, nese verano pois o Deportivo me ofrece entrar na estrutura co Juvenil División de Honor, que adestra ás 5 da tarde. Na miña vida anterior á pandemia non podía ese horario, pero como nese momento estaba todo moi parado, pois aceptei. Aí tuvemos tamén unha tempada onde volvíamos a traballar con xente nova, con xente acostumbrada a un tipo de fútbol, acostumbrada a unha dirección de partido sempre na mesma dirección. Tratamos de traballar para adaptalos ao fútbol, non sei se de verdad, non? Pero si o fútbol competitivo, non? O fútbol que iban a ter que ver ou que disputar ou que non verse envoltos nun ano ou 2 anos, non? É certo que cando entras nunha estrutura como Deportivo entras noutro mundo que non vives cando estás nos equipos que eu estaba, non? No Betanzos, no Racing Vilalbés, con todas as a boa disposición, con todas as boas a mellor das ilusións, a mellor das un pouco de que te ofrezcan todo o que teñen. Ao final unha estrutura como a nivel de club, como Deportivo, entendo que o Celta pois será exactamente igual, donde para un equipo de División de Honor Juvenil está segundo entrenador, preparador físico, readaptador, servicios médicos para que cando un rapaz se lesiona pois en o momento teña un diagnóstico, canto antes teña un diagnóstico, desde todo, non? Daquela, esa estructura que é moi bo para os chavales, ao final é un mundo distinto, non? Esa tempada a nivel deportivo a verdad que foi boa, diría que moi boa, non? Sobre todo porque gañamos, digo gañamos porque ao final cando estás nese momento a maneira de que o traballo se vexa sempre que os chavales suban vayan escalando peldaños, non? Pero nese momento no que eu penso, hai xente que mellor cree que non é importante o resultado, pero en juveniles, creo que unha categoría juvenil de máxima exigencia, eu creo que o resultado é a maneira que tes de evaluarte cada semana, non? De evaluarte, e se nas categorías de base o resultado non debe ser importante, sino que debe ser importante a formación. Cando te vas acercando ao fútbol profesional, en unha estrutura profesional, hai unha certa capacidade de competir que debemos de ter, non? Sobre todo debemos de adaptarlo a diferentes situacións, non? Diferentes situacións do xogo. Se falamos a nivel a nivel de adestradores, a nivel táctico, eu creo que nos debemos de adaptar a diferentes situacións que o rival nos poida ofrecer, non? Eu creo que na miña idea de fútbol podo un exemplo, non é que sea así, non? Pero podo ser que eu queira apretar sempre ou presionar sempre en campo contrario, sempre, e que só prepare os meus futbolistas para apretar en campo contrario. E ora Pato, que está aí, que o sabe, o seu equipo cada vez que saca de inicio xoga directo, e me pongo o balón cerca da miña área. Que fago? Non xogo? Non, solo presiona arriba, solo presiona o campo contrario, xógame campo, xa sei que solo por eso xogo. Quero dicir que aínda que a miña idea de fútbol sea presionar en campo contrario, vou ter que preparar o meu equipo para defender o xogo directo, para gañar segundos balóns, e se o gaño o rival para defender cerca da miña portería. E sempre o tiven claro, e cando entreno ese equipo juvenil, da mesma maneira,
pois é o que penso, non? E daquela pois trataba de indicar aos futbolistas bueno, pois a capacidade que teñen que ter para adaptarse a diferentes contextos, independentemente de que na nosa liga, nese momento, pois a maioría dos partidos era pois o equipo con balón, pois o equipo intentando buscar os espacios no equipo contrario, xogo posicional, presión tras pérdida, bueno, todo eso estaba moi ben, pero hasta que chegamos á fase final na Copa de Campeóns, donde aí nadie me preguntou como iba a xogar, porque xogábamos contra as semifinales contra o Madrid, e a final contra o Barça, evidentemente, como xogamos, como pidemos, replegados, pero o equipo tiña un traballo que creo que no que creo, e fomos capaces de quedar campeóns. O importante non é quedar campeóns, repito, o sea, o importante é competir, non? Porque creo que na semifinal, pues, posiblemente, que as ocasións que hubo por cada lado, normal, o mellor sería non gañar, pero sí é certo que creo que é moi importante competir en calquer circunstancia. Bueno, que está aquí Manu, seguramente o Ourense Club de Fútbol vai ter que competir exactamente igual cando vai ao campo da Cultural, que é líder e que os vai dominar o mellor, que cando ten que xogar pois no campo pois dun equipo que este pelando polo descenso, que lles dé o balón e que intente ir ao contraataque. Pois hai que competir en calquer situación. Esa maneira de competir pois fixo que fósemos campeóns de España. Repito, por tanto non hai que quedar campeón, pero sí, tamén é, porque ese quedar campeóns para os chavales pois foi un impulso, para a cantera do Deportivo foi un impulso importante, non? Nese momento se empezou a creer na canteira, non? Se empezou a falar da canteira, se empezou a creer que a través de subir xogadores pois se podía xerar cando menos un sentimento, non? De que se podía aproveitar o traballo da base. Por eso creo que é importante que chegado uns momentos os equipos sean capaces de competir, non? Bueno, pois se os chavales a canteira lle dou ese impulso, pois o adestrador tamén, e o ano sigue nese verano, pois me ofrecen o Fabril, o banquillo do Fabril. É certo que cando entras no banquillo do segundo equipo, neste caso do Deportivo, bueno, xa te parece que estás máis cerca do profesionalismo, non? Máis cerca de si as condicións de traballo para o juvenil son boas, para o Fabril, para o Filial son moito mellores. Competíamos en terceira división contra equipos que adestraban ás 8:30 da tarde, e ti compites, ti adestras ás 10 da mañán e tes dous fisios que te vendan ou que te preparan, te fan a preparación antes do adestramento, e despois do adestramento tes unhas condicións de traballo moito mellores, pero tens que competir con xogadores que seguramente son, non sei se direi millores, pero nese momento competitivamente igual son millores, non? En que sea na terceira, non? Porque eu valoro moitísimo o adestrador e tamén o xogador que está xogando en terceira, porque normalmente xa pasou por ese momento de filial, xa pasou por outras categorías e xa ten unha capacidade demostrada, e creo que vai poñer moitas dificultades aos futbolistas novos, e a dificultade é que os xogadores novos pois entendan eso. Bueno, creo que tuvemos dificultades, xogamos no primeiro ano un playoff de ascenso contra o Ourense, o ano que ascende o Ourense. Hoxe ainda falaba con Rubén, que estuve comendo con el, me decía que lles puxemos dificultades. Eu creo desde o meu punto de vista que gañou Ourense porque eran millores que nós, non creo que hubiera que darlle máis voltas, un partido único donde eles nos ganan, bueno, quero dicir, non estábamos parados para ascender, no ano seguinte ascendemos quedando primeiros, e aí volvimos outra vez a esa sensación que eu solo tuvera no Betanzos de ter que ganar todos os días, non? E sobre todo ter que ganar todos os días contra bueno, porque levábamos todo o ano, sobre todo toda a segunda volta, a presión dun equipo da Arousa que viña sempre a 2 puntos, non? E a sensación, cando me encontraba pola rúa ca xente ao final, dicía, se dura máis a tempada igual que vos pilla a Arousa. Dicía, hostia, por qué? Dicía, hostia, que a distancia foi 2 puntos toda a segunda volta ou 4,
sea, 2-4, pero a sensación, claro, canto antes acerque, canto máis se vai acercando ao final da tempada, esa presión de ter que gañar porque pode gañar o outro, pois che facía ou podías pensar que podías perder ese ascenso. Claro, eso con xogadores, digamos, xogadores xuvenís, xogadores de 18, 19, 20 anos, tamén foi unha exixencia na que eu, unha experiencia na que eu lles insistía aos xogadores que por ser xóvenes non tiñamos por que ser débiles, é dicir, débiles en situacións de balón parado, débiles en situación de defensa de centros laterais, débiles en situacións donde os equipos te querían levar para gañar os partidos, non? Daquela creo que foi tamén unha sensación de decir que un equipo por ser xoven e por ser máis inexperto teóricamente, pois no fútbol pois tens que adaptar a estas circunstancias porque é o que vai poñer o rival, non? Bueno, ao final ascendimos, bueno, vamos a unha categoría nova, segunda ref, si é certo que aí na miña vida xa hai un cambio tamén porque teño que optar por deixar pois o tema da empresa, deixar a empresa final nas mans dos meus primos e dedicarme máis a pois bueno, pois a 100% ao fútbol. Para min é un paso importante porque un cando empeza a adestrar, un cando quere adestrar, un cando quere dedicarse ao fútbol, sobre todo cando un se dedica ao fútbol de maneira profesional sempre, pois xa é algo normal, non? Pero cando calquera de nós que está traballando, que ten o seu traballo, que durante pois as horas, digamos, para min antes un día libre era un día para dedicar solamente ao fútbol, estaba feliz. Agora o meu día é dedicarlle ao fútbol. Daquela nese momento é un paso importante, moi importante, porque pensas que xa non tens que traballar nunca máis, non? Pensas, xa me dedico ao fútbol, isto para mí non é traballo, isto é ocio. Al final todas as rutinas se convirten en traballo realmente, non? Pero realmente hoxe falaba con Robert de que decía antes da semana, non? Unha semana que deixo tarefas, e agora chego a casa e se teño que ver un partido, pois igual xa o vía igual. Antes cando traballaba, pois agora se teño que ver ás 12 da noite, pois o vexo, non teño maior problema, non? Daquela, bueno, é un paso importante porque te das conta que podes chegar a ese momento, non? E despois creo que, bueno, paso siguiente, bueno, vamos a en segunda ref na que bueno, nos salvamos na última xornada. Creo que tamén creo que as sensacións no fútbol son moi importantes. Nós tuvemos nun equipo xoven, tuvemos unha salvación na última xornada que casi non celebramos, non? Bueno, quero pararme aquí porque transmitir algo que a min me fixo reflexionar nese momento, non? Nos tuvemos unha liga moi difícil, bueno, Manu seguro que porque nos viu e porque estaba, pero tiñemos un partido na penúltima xornada contra o Pontevedra, non? O Pontevedra nos tiñamos que gañar para salvarnos matemáticamente. En o minuto 93 marcamos o 2-1 e lo celebramos como se ganáramos un título. Todos tirados encima do que marcou o gol, todo o mundo salta, todo o mundo de pé que pito final ao árbitro, pero nos empatan no 95. E todo ese que nos baixaron así de repente, todo, non? E tiñamos unha semana máis na que xa pensábamos que non tiñamos que... O sea, estábamos a un minuto de salvarnos, tiñamos unha semana máis para ratificalo. Non era fácil descender, tampouco era difícil, é dicir, había unha serie de resultados que se podían dar. Acaba o partido seguinte, onde ganamos un 2 contra o Oviedo, Alán Oviedo, e nos salvamos, e o xogador xa non celebrou exactamente igual. Xa ese baixón da semana anterior non foron capaces de celebrarlo tanto. Quero dicir, ese baixón do gol foi máis importante casi que depois o cadar a salvación, non? Bueno, tuvemos 2 días libres e cando volvimos aos adestamentos eu un pouco lles quixen reprender de que os éxitos no fútbol hai que celebrarlos porque hai moi poucos. Ellos fixen unha reflexión e dixen, bueno, que cheguei o miércoles, vamos 2 días libres, lunes e martes, e que fixeches o lunes e martes? Bueno, eu vos vou dicir o que fixen eu. O lunes pola mañán debutaba como xogador en terceira división, o lunes pola tarde retireime, o martes empezaba a adestrar e o martes pola tarde nos salvamos. Isto pasa tan rápido
que hai que disfrutar de todo, hai que disfrutar e sobre todo disfrutar destas pequenas cousas, destes que parece que o dan como normal, non? Seguro que nesa mesma semana, nesa mesma xornada, a Ximnástica Torrelavega, que era un equipo feito un pouco para o ascenso, salvouse empatando en Coruxo e montaron unha festa que incluso tuveron unha recepción en Torrelavega. É dicir, a diferencia, non, de simplemente por pensar que o tiñas na man a semana anterior, é dicir, o que ten que pasar, non? Bueno, tiña contrato un ano máis, sigo un ano máis na segunda ref, e o que vou contar agora seguramente é o menos importante, non? Seguramente que, bueno, pois seguramente agora pois é máis notorio que son adestrador deportivo. Simplemente unha reflexión, non? Para no día 29 de octubre, bueno, día creo 27, no Deportivo perde na casa un 2, tes o adestrador, eu vou traballar como todos os días o lunes e sobre todo o martes vou traballar día de descanso dos dous equipos, vou traballar vendo o Guijuelo, e estando vendo o Guijuelo, bueno, pois me din que non teñen adestrador e que mellor, bueno, pois teño que facerme cargo dos adestramentos esa semana, non? A miña reflexión é que primeiro como adestrador todos, creo que todos que estamos aquí, seguramente todos estamos preparados e nos preparamos sempre para o que poida pasar, e que despois a clave é estar no momento oportuno e no sitio adecuado. Non é que eu fixera seguramente máis méritos ou menos méritos, sino que as cousas danse moitas veces dunha maneira que non son controlables. En ese momento, pois o único que pasa pola cabeza dun é, bueno, pois facer o que fai sempre, intentar preparar un equipo que non é o que estás con el todo ano, pero o equipo que coñeces, tratar de preparar un partido sabendo que a semana seguinte pois o máis probable é que pois cheque outro adestrador. Bueno, a historia depois xa sabedes, non? Pero a miña reflexión é esa, non? É dicir, non creo que eu estuvera máis preparado que os adestradores que estuveron antes no Fabril, nin que os adestradores que estuveron antes que Claudio Giraldez no Celta B, pero, bueno, pois hai momentos nos que pasan estas cousas, e o que sí teño claro que todos temos que estar preparados para o que sea. Con eso quero decir que non me considero un adestrador de segunda división, nin de terceira, nin de segunda ref, nin de primeira ref. Me considero un adestrador que se intenta preparar sempre, o mismo que os que estades aquí seguramente, que os adestradores son os adestradores de equipos, non de categoría. O fútbol, cando empeza a rodar o balón con máis ou maior velocidade, con maior ou menor capacidade dos xogadores, evidentemente que existe esa diferencia de calidade, ao final, como decía o gran Xulo Díaz, o fútbol o ves ou non o ves, é dicir, daquela eu creo que todos debemos estar preparados, debemos ter a humildade para saber que debemos de prepararnos para o que sexa a veces é estar en terceira toda a vida. Estou tremendamente orgulloso, non podedes saber, non vos imaxino se sei capaz de transmitir da miña carreira deportiva, moi orgulloso porque, bueno, Manolo pode decir que era un rapaz, era o fillo do conductor do bus, era o fillo do conductor do bus que levaba Betanzos, co cual levaba ese equipo moi dentro e viaxaba con eles e tal. Pero estou tremendamente orgulloso ahora mismo que estaba hai 2 anos, o mismo que estaba hai 3, o mismo que estaba hai 1 ano. É dicir, estou tremendamente orgulloso dos pasos que fun dando independentemente desta oportunidade. Esta oportunidade me fai seguramente máis coñecido, incluso cando vou pola calle, pois me para máis xente a mellor cando vou pola Coruña. Estou vindo o fútbol desde un punto de vista evidentemente máis profesional pola categoría, por todo o que rodea o fútbol profesional. Máis que intento, creo que disfruto no día a día moito, disfruto dese camiño porque, bueno, tamén me pilla con 52 anos, e tamén sei que isto que hoxe é dunha maneira, mañán é doutra, e que igual que hoxe estou vivindo esta experiencia, dentro de 2 días estou outra vez pois no Couto e decir, bueno, en primeira ref ou terceira ref. Quero decir que hai que disfrutalo
é que, bueno, pois simplemente a reflexión, que non é nin siquiera un mensaxe ni moito menos, sino a miña reflexión é nos preparamos para nós, nos preparamos para os nosos equipos, e canto máis nos preparemos, pois se algún día chega unha oportunidade, mellor seremos capaces de aproveitala, e sobre todo disfrutar do camiño, porque o camiño do fútbol para min, que é a miña vida, é a miña vida de sempre, aínda que bueno, durante a maior parte da miña carreira deportiva tuve outra ocupación moi importante, sobre todo para a miña familia, lóxicamente, pero creo que o máis importante é disfrutar do camiño. É a única maneira un pouco de ir día a día e de ser cada vez mellores. Pero repito, con a maior humildade que intento dirixirme a vos nese aspecto, non? Estamos, os adestradores somos uns autodidactas que temos que estar sempre preparados, que nos veche unha oportunidade a que sea, de tratar de aproveitala, e bueno, pois nada máis. Despois, bueno, como falei con Robert, creo que no fútbol máis que falar, levo falando un bo pedazo, creo que levo falando casi 40 minutos ou 35 minutos, se aprende moito máis escoitando que falando. Bueno, pois, me gustaría que calquera que teña algunha pregunta, algún intercambio de opinións, bueno, pois, incluso rebatir algunha das cousas que eu comentei agora mesmo. E nada máis, moitas gracias a todos pola atención, simplemente quixen un pouco trasladar o meu camiño, ni máis ni menos, simplemente o camiño que é un pouco a realidade dos que pasamos moito tempo nos campos de terceira ref, que, como decía antes, falando aquí fora, que lle teño moito cariño, moito respeto, porque é a miña vida, non? Os campos de terceira, de segunda ref e de preferente. Abrimos un turno de preguntas. De preguntas ou de debate, de debate. Quería dicir que, bueno, cando fuche xogador, non, que non había tanto vídeo, tanta, non? E agora parece, non sei, agora desde fora, porque agora non estamos nos banquillos, se non hai demasiado vídeo agora xa, demasiado xogado, porque o fútbol hai ten que ter unha preparación, pero dá a sensación desde fora que igual hai demasiado vídeo, demasiado mecanización do xogador. Bueno, unha cousa é o vídeo e outra a mecanización. É dicir, eu creo que é unha parte do adestramento que temos, sobre todo agora con esta capacidade para poder gravar casi todas as categorías. Eu recordo eses grupos de WhatsApp que se facían terceira para compartir os partidos, todo eso nos permite ter vídeos dos partidos dos rivais, pero tamén nos permite ter os nosos partidos. Creo que unha parte importante, un arma que nós temos para mellorar os nosos futbolistas é o vídeo. É dicir, enseñarlle ao futbolista o que fai cando se ve. Eu creo que nos dá unha capacidade para poder mellorar os comportamientos dos xogadores, sobre todo a nivel individual e tamén sobre todo a nivel colectivo, non? Nós traballamos moito no vídeo, sobre todo porque o vídeo, tanto cando pos para o equipo, mandas moitos mensajes, non? Cando pos o vídeo, non? Cando gañas un partido, todos os días decimos, hai que poñer o equipo en sobreaviso para a siguiente semana, porque vamos a ir xa pensando que se pos un vídeo do que hai que mellorar en vez do que fixemos ben, o xogador digo, claro, este non está contento, carallo. Sempre quero dicir que o vídeo nos mostra, creo que é unha ferramenta para min moi importante na corrección do futbolista, que necesita mecanización, non? Mecanización de movimientos. Bueno, pois depende, nin é bon nin é malo como a maior parte das cousas no fútbol, non? É dicir, cando o equipo funciona ben, dices, hostia, funciona como unha orquesta, non? E a orquesta todos van mecanizados, cada un toca o seu instrumento, pero todos ca mesma partitura, non? Eso é o ideal, non?
E se somos capaces de facer eso, pois tamén. Pero bueno, eu creo que eu defendo a utilización do vídeo, e a defendo porque nos permite, tanto a nivel colectivo como sobre todo a nivel individual, non é o mismo enseñarlle a un futbolista a nivel individual que o vexa ali contigo na mesa que ti teñas que parar o adestramento e corregir diante de 22, máis a prensa, máis o director deportivo, máis o... Bueno, se me permitides, a colación de todo isto, ahora mismo os equipos de élite, co calendario que teñen, non teñen tempo suficiente moitas veces a levar determinadas correccións ao campo. O fan directamente agora a través de traer un bloque de xogadores, ou por liñas, ou por como quera o adestrador, e o levan aí, o explican, e razonan aí o comportamento e os xogadores un pouco entenden dese xeito. O gallego ixe tempo suficiente para, bueno, agora vou dedicar o xeo adestramento á liña defensiva, ou ao perfil dereito do equipo que ten esos problemas. Moitas veces, eu sei que os equipos de gran élite en Europa están así, porque non queda outra de traballar, non? O importante que ten o adestrador é un pouco decirlle a xente que traballa para ti que é o importante que ti ves no xogo, que te destaquen iso. Non é cuestión de poner o vídeo, isto xa ten unha evolución de que podes cortar non che gana, non? Que un pouco destaquen o que ti como adestrador ves importante que cheguen iso. Hai que ter en conta que igual que vos falábamos tanto do fútbol profesional, menos falei máis do fútbol amateur, non? Claro, no fútbol amateur, bueno, xente que chegas ás 8:30 a adestrar, que al día seguinte tense que levantar así, tes menos tempo moitas veces para utilizar esas cousas a nivel individual, non? No fútbol profesional é certo que hai moito tempo para poder utilizalo, porque tanto antes dos adestramentos como despois os xogadores pasan horas nas instalacións, e que hai sempre momentos onde podes utilizalo como millora individual, como millora tamén, e depois que tamén nos dá moita credibilidade aos adestradores cando detectamos algo que está mal, se o decimos, bueno, pode ser que sexa ou pode ser que non, se o mostramos dache máis credibilidade. E se depois encima, cando vas ao campo, tendo en conta que, bueno, non todos os equipos xogan cada 3 días, non? Pero cando vas ao campo e faz algo relacionado co que puxeche no vídeo, pois pode ser que este mal, pero por lo menos ten unha relación, non? E daquela, bueno, pois creo que é unha arma, eu creo que é importante para iso. E depois o que di Manolo, se hai un equipo xa, bueno, chegarei a equipos que xogan domingo miércoles seguramente, pero eses equipos que entrenan domingo, que xogan domingo miércoles, realmente, bueno, todavía falaba con un xogador, non? Que falando un pouco da exigencia física desos futbolistas que xogan domingo miércoles, que realmente a sesión de adestramento é o partido. Casi non teño tempo a nivel físico, sobre todo, non? Adestra un pouco, e agora que estamos falando todos, non sempre, bueno, da miña época sempre falábamos o lunes era lunes, o viernes era 2 días antes do partido, o sábado era o día anterior do partido, ahora é máis un, menos un, bueno, se falamos neses términos, máis un é o día xente do partido, que é o que xoga domingo miércoles está sempre máis un, menos un partido, máis un, menos 2, menos un partido. Quer decir, non dá tempo a adestrar, porque neses días, no día seguinte ao partido, no día previo ao partido e no 2 días antes do partido, o adestramento pois é máis liviano a nivel físico daquele adestramento de partido. Alguna pregunta máis por aí? Tiene que haber. Como adestrador dixetes que, bueno, pasantes para a base, despois fútbol senior, despois volviches á base. Que che aportou máis? Fútbol senior, terceira división preferente ou base división de honor? A ver, distingo a base cando despois volvo á base, volvo en división de honor de xuvenil, é menos parecido á base que eu conocía que o fútbol de terceira. É dicir, eu cando entrei na base, eu empecé a adestrar no ano 87, con 14 anos, 9 tantos, claro, que aí adestrabas casi quen quería, é dicir, porque non hai nunca neses equipos, non hai quen adestre, daquela se tes unha máis no ano 87, 88, unha mera iniciativa de querer entrenar, pois rapidamente veña, chándale a entrenar. Daquela botas entrenando pois moito tempo, non? E aí era, pois, bueno, pois intentar ter un equipo, digamos, pois si somos capaz de que o Levín sea un bo equipo, que saque xogadores, despois eres capaz de que o seu infantil, bueno, pois vas un pouco pois traballando neso,
si é certo que eu adestrei na base do Betanzos, que é un equipo, repito, que non suele estar nin en ligas gallegas, nin nun momento no que os xogadores se movían moito menos, non? Agora os xogadores xa desde que teñen 8, 9 ou 10 anos, bueno, os equipos, digamos, que xogan en ligas gallegas, ligas nacionales, división de honor, xa captan todos os xogadores, xa casi máis difícil, non? Pero nese momento, bueno, pois si eres capaz de xuntar pois, un equipiño para poder traballar, para que sea bueno, tremendamente satisfactorio, non? Eu creo que o momento máis satisfactorio é o fútbol base de verdad, o fútbol base onde os rapaces lles deixas un legado, digamos, máis alá incluso do fútbol, non? O resto, pois, evidentemente, bueno, pois, pois no día a día de querer ser adestrador, ao final queres ir chegando a esas categorías, lóxicamente, non? Pero en canto a satisfacción persoal, en canto a ese legado que ti lle podes deixar aos rapaces que a través, ou como, digamos, tendo a disculpa do fútbol, os vas vendo crecer, e cando ahora, claro, agora os rapaces que adestrei, cando hai, pois xa teñen fillos, xa cando a veces, bueno, pois eu creo que supoño que como nos pasa a todos, non? Ti, cando un te chama ou che, bueno, pois ao final xa non son os que son, bueno, traen algún xogador que ahora é profesional, pero sobre todo os que non son profesionais, os que, bueno, pois creo que é unha satisfacción importante. O resto é a medio camiño entre xa unha profesionalismo, digamos, ainda que, porque eu cando falei ao principio, falaba de cando entrei os juveniles do Betanzos, unha vez que deixei de xogar na terceira, para min eu o tomaba como un profesionalismo. Cando eu entraba en terceira división, eu tiña dous traballos, non tiña un traballo e un pasatempo, non tiña, para min eran dous traballos e eu tomaba da mesma maneira. Daquela aí xa é, pois, a satisfacción de ver, bueno, pois, o que ves, o que intentas pois aportar aos futbolistas, aos equipos, e todo eso pois vai saindo, e daquela é unha satisfacción diferente, non? Pero eu me quedo co fútbol base, evidentemente. Eu quería facer dúas preguntas, unha máis así a nivel técnico e outra máis opinión persoal. A primeira, a nivel técnico, unha das cousas, un dos cambios que a min me parece que hai con respecto á etapa de Iñaki é unha maior mobilidade, un maior dinamismo, sobre todo no medio campo, xogadores como Soriano, como José Ángel, como Villares, que se moven moitísimo máis, incluso ahora o dianteiro, o Zacaria, que incluso vais a recibir, cando antes creo que era máis posicional. Con que métodos utilizas para darlle ese dinamismo aos xogadores? A segunda pregunta, que é máis de opinión, que si crees que lle caemos mal á federación ou que os arbitraxes das últimas xornadas son algo circunstancial. Que métodos utilizo? Pois, a ver, primeiro, ir identificando onde necesitamos os futbolistas para progresar, non? Ás veces os vas necesitando futbolistas na primeira fase, hai equipos que necesitan máis futbolistas na base para poder iniciar ou non, vas identificando onde necesitas os futbolistas para poder progresar, e a partir de aí, pois, bueno, pois vas buscando que os xogadores vayan atraendo a situacións de presión e metendo futbolistas por dentro, a través do vídeo traballamos, e depois sobre todo a través do posicionamento nos adestramentos en canto a mobilidade, sobre todo moitas veces en evolucións de ataque que finalizan con, bueno, pois eso, con remates a portería, ou incluso, bueno, pois nas situacións de partido tamén, non? Dando pois ese feedback, non? Para eses posicionamentos, non? É certo que tratamos de que o xogador vai a posicións que lle sean, non direi cómodas, sino que faciliten ou que favorezcan as súas condicións, porque depois tamén evidentemente o futbolista ten que ter unha liberdade para interpretar os espacios, porque realmente como se sinte cómodo interpretando os espacios de todas as súas capacidades. En canto á segunda pregunta, non creo, non me gusta falar desas cousas, porque creo que os erros, ao final nadie quere ter erros na súa digamos, na súa profesión, e daquela entendo que, bueno, que son, direi, casualidades. Espera.
vas por aí. Mira, unha pregunta tamén de opinión. Mira, decía Arsenio que o fútbol é orden e talento. Hoxe, neste momento, no ano en que estamos, eu creo que nos equipos de fútbol, con respecto a cando ti xogabas ao fútbol, creo que hai máis orden que nunca, non? Precisamente por, como decía Martín antes, por os medios que temos, campo de fútbol, vídeos, instalacións, todo isto. A túa opinión no talento dos xogadores de hai 20 anos para atrás a hoxe, de hai 10 anos para aquí, que compactual é a túa opinión? A ver, podríamos facer sobre eso, eu creo que se podría facer un debate de solo 2 horas sobre eso. Primeiro, o talento do futbolista hoxe en día. Todo o mundo coincide non, pero ahora, antes, cando eu era cativo, cando éramos moitos os que estamos aquí rapaces, o fútbol se xogaba todo o día, mentras era de día hasta que era de noite. Ahora, esta semana estaríamos encantados porque ao cambio de hora nos permitía estar na rúa xogando ao fútbol pois un par de horas máis, unha hora e media máis que antes, que a semana anterior, non? Evidentemente, pois a sociedade na que vivimos pois vai cambiando, como cambian moitas cousas, e agora os rapaces pois xogan ao fútbol normalmente na hora de adestramento, si van ao fútbol sala ou si xogan pouco máis, non? Daquela, se di, evidentemente non é fácil de comprobar, pero se di que eso lle quita un pouco de talento futbolista, non? Que non hai esos xogadores de rúa, xogadores que inventan en cada xogada, digamos, de unha maneira, non? Que todo está moito máis mecanizado porque todo se fai a través pois dun adestramento previamente organizado, previamente ordenado, onde normalmente pois se dá máis importancia ao colectivo que ao individual. Algo de razón pode haber, lóxicamente, non? En canto a que é máis orden que talento no fútbol, digamos, a nivel profesional, a ver, eu sí creo que hoxe en día o fútbol evolucionou moito en canto ao nivel físico, non? O nivel físico fixe unha evolución importante no fútbol, de maneira que o xogador a nivel físico millore moito, que fai que chegue a máis sitios en menos tempo. Daquela, pois, ese orden vese facilitado porque os xogadores chegan a máis sitios en menos tempo e son capaces de intentar afogar situacións de talento dos rivais, non? De todas maneiras, ahora hai unha corriente non, ahora neste fútbol de hoxe en día estamos vendo un intento dos equipos en exercer casi todos unha presión alta, non? A presión alta sempre te obliga un pouco a desordenarte máis que a ordenarte, non? É dicir, cando ti buscas unha presión sobre a zona de balón de maneira intensa e o queres facer no inicio do xogo do rival, pois teste que desplegar, non? E defender a campo aberto. Pois eso, cando ti eres capaz de ter centrales con capacidade para perseguir a campo aberto dianteiros, pois vas ter facilidade ou tes máis posibilidades de ter éxito. Esos centrales suelen estar sempre nos mesmos equipos, non? Suelen estar nos equipos grandes, non? Nos equipos que son... E daquela, normalmente esa carencia que hai agora por intentar apretar arriba fai que esos equipos se desordenen, e os que entenden que xuntándose para atrás teñen máis capacidade para poder pillar, digamos, aos rivales máis fortes por situacións de contraataque e demais, pois teñen a xuntarse. Ese orden che dá que, en vez de defender a campo aberto, pois poidas defender máis xuntos, non? E cando eso pasa, pois evidentemente damos importancia á orde que ten ese equipo, non? Eu creo que hoxe en día o meu punto de vista é que debemos de manexar ambas cousas, non? Debemos de manexar ese desorde provocado pola presión alta e debemos de manexar ese orden porque cando a presión alta falla non tes máis remedio que virte a zonas máis cercanas á tua portería para defender, non? E aí é onde entra máis ese orden, non? Eu creo que o que decía Arsenio de orden e talento sigue vigente, creo que vai estar sempre porque ordenar o talento é a mellor maneira que hai de que os equipos funcionen, non? Pero tú ves máis talento ou menos talento, antes máis talento que hoxe ou menos? Pero eu creo que é difícil. Eu creo que os entrenadores
que temos parte, desde o meu punto de vista creo que hai menos talento, pero creo que parte é por nós, por os entrenadores. Creo que lle quitamos parte precisamente por a exigencia das órdenes tácticas, do que falas tú da presión, de que non perdas a posesión, que no momento determinado arriba a posesión estar ganando un 0-0 ou che vale, aunque sea 0-0 que non queres que perda o balón, volves outra vez estar no extremo dereito co balón e tes un espacio, ou meterlle como o rapaz este do Barcelona un punteirazo e acabas a xugada, non veste para atrás e acaba o balón outra vez no teu porteiro e non perdes o balón, porque eu vexo en moitos partidos ahora os entrenadores botámoslle cada bronco xugador precisamente por dicir, oye, no, que estaban só e tiñas a 4 adversarios quixeches terminar a xugada tú solo, porque non te viñeches para atrás outra vez? Pero a muchísimos entrenadores, e creo que quitamos muchísimos talentos desde o meu punto de vista, por iso quería saber a tua opinión nese aspecto, porque creo que non vese pouquísimos xogadores tan talentosos. Cando tes as millores instalacións, millores valores, a mellor preparación, millores entrenadores, todo, non ves eses xogadores talentosos que vías antes en todos os equipos. Sempre tiñas un xogador no centro do campo, dous extremos, un delantero ao centro, e dicía, oye, vou a ver aquele equipo porque xoga fulanito de tal, que sempre facía 3 ou 4 cousas que eran, oye, que pagabas unha entrada, como se suele dicir, por ver a ese xogador facer esas 4 ou 5 xogadas. Oxe, en primeira división ou incluso a nivel, oye, vese escasísimos xogadores. Sí, a ver, eu creo que é difícil comparar o talento de antes ou de agora. Creo que é difícil, sobre todo porque a velocidade de xogo é moito máis alta agora, non? E daquela, esa velocidade do xogo fai que o talento teña que aflorar con uns niveles de capacidade física importantes, non? E daquela aí pode ser que algún xogador se quede non se xa capaz porque non é capaz con ese nivel de exigencia física. É difícil de comparar. Si é certo que creo que os adestradores intentamos capar o talento, sobre todo o contrario, non? Sobre todo o contrario, intentas que non aflore o talento do rival, ao final igual, pero vense partidos, por exemplo, ayer de primeira división non suelo ver moito fútbol, porque, veixo moito de segunda, pero ayer en primeira división houve un Sevilla-Betis onde o ritmo foi brutal, onde o primeiro gol de Sevilla é cun balón longo porque a presión do Betis fai que teña que xogar largo, ganan ese balón, e o ritmo de xogo é tan alto que realmente vense, digamos, máis situacións un pouco de pérdidas de balón, de recuperacións, de presión tras pérdida, máis que xogadas individuais, pero creo que é un pouco produto sobre todo da velocidade do xogo, da velocidade que hai, da necesidade dunha capacidade física moi alta, non? E agora que se xoga moito máis co porteiro, que antes non era, agora o porteiro sale, xoga, cambia. Regal, quere ser? Bueno, antes de nada quería facer non vou entrar en debate con Domingo porque considero que o fútbol, igual que todos os deportes, eu creo que mellorou moitísimo porque mellorou a nivel físico, a nivel técnico, a nivel táctico, a nivel de formadores. Entonces, ese debate parece que xente como da nosa idade non o asimila, pero eu creo que o talento no fútbol, igual que os deportes de equipo, é un talento a nivel de grupo. Quer decir que ese talento individual hai que poñerlo ao servicio dun equipo. Quer decir, non é o mismo con atleta, que o seu talento individual lle vai levar a bater unha mano. E eu creo que o fútbol non está ao marxe de todo eso. Entonces, ese debate, tú faz ese comentario de que hoxe se chega antes, quer dicir, pero antes ocorreu todo o contrario, antes nadie chegaba, quer dicir que iban a ese ritmo. Entonces, eu creo que é un debate que non... Eu creo que o mismo que os futbolistas, cando queren comparar futbolistas dunha época ou doutra, é imposible comparar a futbolistas dunha época ou outra porque o fútbol é totalmente distinto, o do propio futbolista e dos propios rivais, non? Por exemplo, Maradona ou Messi, hostia, pois a Maradona que non vía nada igual, Messi tampouco. A Maradona hoxe en día... Se adaptaría, porque os seres humanos somos xente que nos adaptamos a todo, o xogador vais adaptando aos novos tempos, lóxicamente, non? Antes, unha época no que o dianteiro era só un rematador de cabeza prácticamente, rematador de centros laterais na área,
e pasou a ser un xogador que tiña que ser capaz de atacar espacios de tal, por qué? Porque, bueno, pues porque as defensas empezaron a adiantarse, empezaron a, bueno, pues ao final vais adaptando, o fútbol vais adaptando. Pasa igual os adestradores, antes no fútbol base estabas ti só, non había segundo entrenador, ni preparador de porteiros, ni preparador físico, ni adaptadores, ni nada do estilo. Ya sabes, no, sí que me los conoces. Sí, no, sí. Quero dicir que, e agora para rematar, porque vou aproveitar, non son dado a estas cousas, pero o outro día vine ver a Pablo López, encantoume, vin a charla de Raúl Jardier, do entrenador arenteiro, e hoxe viño te ver a ti e quixera lanzar unha... Quer dicir que me parecedes unhas personas moi normales que sodes capaces de conseguir éxito na normalidade. E iso para min, que eu son unha persoa que estuve toda a vida no fútbol base, non teña esa aspiración de ser entrenador, pero gústame que a normalidade se instaure no fútbol, porque hoxe hai moito postureo, quer dizer que ven xente aí que se pon a falar, e ponse a falar que si bloque alto, bloque medio, bloque bajo, que si non sei que, ataca non sei que, eu penso parece a Segunda Guerra Mundial. Esa xente que desde a normalidade consigue objetivos, e non ten que ter nin 20 nin 30, como ti non sei cantos anos, 52, me parece. 52, pois. Dicir que desde a normalidade sodes capaces de conseguir, e iso é para todos os que están aquí, persoas novas, que decir, nós xa, os de outra idade, pois xa non temos ese objetivo, pois que intenten desde a normalidade transmitir, porque eu creo que no fútbol profesional no que ti estás agora, a veces é máis importante chegar ao xogador que transmitir moita información, porque eles información se teñen de sobra. Entonces, pois, por eso me alegro de que estedes aquí. Bueno, eu xo agradezco moito, creo que unha para min das millores maneiras de que me vexa alguén enfrente é a normalidade. Primeiro porque, como un pouco desde o principio, quixen ir facendo un repaso, non, a miña trayectoria, non porque sea mellor que outro, seguramente moito menor que a de moita outra xente, pero é que estou moi orgulloso, sobre todo de que as cousas pasan con normalidade, é dicir, falando dos xogadores, non, que a nivel profesional é unha das cousas que me dixeron cada primeiro día que baixaba para o vestuario para falar cos futbolistas, o primeiro día de todos, alguén me dixo, dentro do vestuario hai persoas, non penses no nombre que hai na camiseta, hai persoas, e as persoas sinten, non van a creer ningún discurso, van a teste que mostrar como eres. É algo que bueno, nese momento diste, hostia, pois é verdad, porque eu sempre trato deso, non? Eu trato de mostrarme que son certo moitas outras cousas que dixeche, non? É certo que hai moito postureo, certo. É certo que hai que chegar a mellor e decir que os extintores nos campos de fútbol teñen que ser verdes porque o césped é verde. Pode dir a hostia, pois isto é un visionario, igual sí, pero non é verdad. É dicir, os extintores son rojos de toda a vida, e ainda que alguén diga que son... Quero dicir que dende a normalidade eu dende que sempre intentei traballar e vivir realmente, non? Creo que non necesitamos moito máis para os que nos gusta isto, non necesitaríamos moito máis para ser felices, non? Que nos den un equipo, que nos deixen traballar, que isto nos sirva de medio de vida, e pouco máis. Eu non necesito vivir noutro sitio, nin comprar outro coche. Quero dicir que todo é moito máis normal, pero si é certo que, bueno, pois que a veces, bueno, pois cada un, pois claro, é que se ven unha persoa aí que está enfrente tú e se pon a falar, e ás veces pois é difícil de chegar a nós, porque non todo o mundo pois está actualizado e tal, pero estamos contando unha experiencia que nos enriquece a todos, uns máis que outros porque teñen outros objetivos na hora. Pero bueno, eso que decir, a mí cando Pablo, porque Pablo conoció como futbolista, xa sabía que iba a ser adestrador, porque tiña unha cabeza aí pensante e tal, pero veo aquí expresou as súas ideas con actualidade. É dicir, non fai falta, pois, probablemente a mellor ver algún outro entrenador profesional tamén é capaz de... Claro, nos coitamos aquí a 15 de septiembre, parece, non?
Contaba desde a súa experiencia outro tipo de... Eu creo que as experiencias cada un ten a súa, non? Por eso eu aproveitando que o meu hábitat natural sempre nunca foi o fútbol profesional, pero nunca foi o fútbol profesional, aínda que para min, por eso tento transmitir que para min era profesional o fútbol no que eu intentaba facer facer un camiño, non? É dicir, eu cando me enfrentaba a Compostela a pato intentaba estudiar por onde salía, se xogaba máis lá, quero dicir, ao final ti o tomas dunha maneira o máis profesional posible porque tes esa ambición, ese soño de irme dando pouco a pouco, pero dende a normalidade. Por eso te agradezco, si esa é a impresión, pois xa me vou contento, porque creo que me gusta, é un valor que me gusta transmitir, non? Que non fai falta facer opino para contar o que pasa, non? O que pasa, creo que é algo que está ao alcance de calquera, non? Por eso digo que o máis importante é estar no sitio oportuno, no momento adecuado, e que te pille preparado. E preparado seguramente hai moitísima xente, moitísima, que nunca lle chegou a súa oportunidade. Eso é así, ni máis ni menos. E depois que ahora, evidentemente, para os senadores novos, eu, con 52 anos novo xa non son, pero me considero, dicir, aí moitas maneiras de formarse, moitas maneiras de ver adestramentos, moitas maneiras de ver o que hai que ter, creo que, humildade para poder interpretalas. É dicir, se eu vou ver unha tarefa que fai Guardiola no Bayern de Múnich, pero aplicala nun equipo infantil B de calquer equipo do Betanzos, igual me estou equivocando, porque non teño a capacidade para asimilar que non son nin os mesmos obxectivos, nin teño as mesmas cualidades nos futbolistas daquela. Creo que hai que formarse e darlle normalidade a todo. Pois eso, te agradezco. Nos tiempo para último. Volviendo así un poco al título inicial de la charla, ¿no? de la base del fútbol profesional, voy a tirar así un poco de datos, corrígeme si me confundo un poco. En tu primera temporada en Villalba haces debutar, le das la oportunidad, haces el valedor de un jugador, Diego Villares, que ahora llega al fútbol profesional. ¿Cuál es el sentimiento que te aborda a ti como persona, como entrenador, ver que un chaval al que le das la oportunidad puede llegar al fútbol profesional? Y refrescando también un poco en relación el cambio de los vestuarios, que decías de lidiar con gente joven, ese Fabril, en ese tal, si él también te hace un poco esa ayuda, te devuelve un poco ese favor al llegar ahora a este vestuario con gente que ya viene muy de vuelta en el fútbol y al fútbol profesional. Pezo por final. Digo, eu como adestrador non creo que nunca un xogador che deba un favor. Cando ti pos un xogador, ainda que sea novo, é porque crees que que che vai devolver o que ti ves nel, non? Por iso non creo ni nunca llego ao xogador, oye, mira que... pero claro, sí, no, enténdote perfectamente, non? Pero despois, no caso de Villares, sí, é certo, eu chego ao Racing Vilalbés no 2014, Villares era o xogador do equipo xuvenil de Liga, creo que era Liga Galega, cando chego ali, que me parece algo non sei se o normal que eu intentaba facer no meu equipo, pois tamén cheguei a Villalba e preguntei por contactei co director de canteira, que depois convertiuse nun amigo, nun colaborador importante, que era Simón Lamas, que depois foi adestrador do primeiro equipo e agora está en Portugal, para que me dira, creo que calquer un equipo de terceira que represente a un pueblo, a unha cidade, a un barrio que teña canteira, debe ter 3, 4 futbolistas adestrando co primeiro equipo, para que teñan primeiro esa oportunidade e segundo para que lle dé un pouco de sentido todo o traballo que hai na base, non? Creo que eso, daquela lle preguntei por esos futbolistas, e un deles era Villares.
El na súa descripción un pouco me poñía Villares como se fora a ser o mellor xogador do primeiro equipo. Eu, claro, nese momento te chegas a Villalba e non conozco nin a Simón nin a nadie, digo, hostia, un xogador juvenil que me pon todas estas virtudes, pois digo, hostia, non sei se me acababa de creer, igual era primo ou era... no primeiro amistoso de pretempada, xogando nun campo bastante mal estado e tal, fixo dúas outras cousas que eu me xirei para o banquillo e lle dixen a Simón, que estaba comigo no banquillo, hostia, pues este chaval é moi bo. Me dixo, joder, eu xa cho dixo. Xa sei que mo dixeche, pero tampouco sabía se me podía fiar de ti ou non, que ainda te acabo de conocer, non sabía si... Bueno, ao final chegou o primeiro partido de Liga, xogou titular e marcou un gol. Claro, todo eso era para él e para a xente dali, pois era un éxito importante, pero realmente para min era un xogador máis na pretempada que me pareceu que tiña esas cualidades. É certo que durante esa tempada xogou moito, depois sí é certo que xogou algo con juvenil, que tamén estaba intentando xogar para ascender, pero xogou moito e sobre todo na seguinte tempada xa xogou prácticamente todo comigo sendo primeiro ano senior en terceira. E o ano seguinte volveu a xogar todo. E o ano seguinte, ainda estaba no Villalbés, foi un dos mellores xogadores da Liga, o mellor xogador xoven de terceira, e con 22 anos estaba no Villalbés e ficha, que decir, aproveito, xa que me dis un pouco tamén para os xogadores, non? Os xogadores que tedes vos ou que temos nós, que moitas veces todos teñen demasiada presa por chegar, e Villares durante os seus 3 primeiros anos senior estuvo no Villalbés. Cando nos metemos no playoff, ese ano, eu marcho, eu ficha o Fabril, estaba en segunda B, e na primeira tempada non xoga prácticamente nada, na primeira, chega o mes de enero, e o Fabril ficha 4 ou 5 xogadores para tentar salvarse, e o ceden outra vez ao Villalbés. En aquela acaba a súa etapa sub-23, que, para todos os que estamos en terceira, segunda, é moi importante este dato, non, de sub-23, acaba a súa etapa sub-23, cedido no Villalbés, con un ano de contrato todavía no Fabril. Volve para o Fabril acaba de descender, xoga en terceira todo o ano hasta que se para pola pandemia, en un Fabril que non se mete no playoff, que foi, ano que se para pola pandemia, que xoga playoff en Balaídos no mes de julio, non? Acaba contrato. En a construcción do Fabril seguinte, ele xa non estaba, xa non tiña da sub-23, daquela o Fabril estaba libre, e iba a fichar, creo que no Villalbés outra vez, con 24 anos, pero no Fabril necesitaba un xogador para medio campo que tuvera certa experiencia, e o fichan outra vez sabendo que non é sub-23. En a mitad desa tempada pois sube para o primeiro equipo, o sea, co cual como un mensaxe para toda a xente que ten tanta prisa, non? Todos os xogadores que temos, que non se non vai co primeiro equipo cando é juvenil do último ano, ou se no primeiro ano xoga pouco, tal, pois Villares, que hoxe en día é o capitán do Depor, pois o seu primeiro ano non xa sub-23, con 24 anos, pois estaba volvendo, digamos, para Vilalba, e tuvo outra segunda oportunidade no Fabril. En canto que ahora supón para nós, simplemente cando na primeira semana un día dixo, quen che iba a decir a ti que iba a ser tío capitán do Depor e o adestrador? Bueno, simplemente unha anécdota do que dous camiños diferentes nos leva a volver a coincidir nunha situación que, como diste, che fai aquí sacala, que porque é chulo, non? É moi chula, é moi nese... Pero nin eu lle fixen un favor a él poñendo, él como capitán e como compañeiro que non me vai facer a min un favor diante dos seus compañeiros, non? El é un capitán respetado polos seus compañeiros, daquela, pois, eu tamén quero que se comporte así, lóxicamente, non? Que me axuda? Bueno, en momentos que me axudará e outros que non, ao final. Pero sí é certo que a veces cando falamos ou cando teño alguna reunión cos capitáns, bueno, pois a min, sobre todo, como teño máis idade, quero irme quedando con estes momentos que para mí son importantes, pois digo, joder, o que as voltas que dá a vida, non? É verdad. Pois eu fazer unha pregunta un pouco complicada. Estou Gran Coruño... As preguntas non son complicadas son as respostas. Eu, Gran Coruño, como Coruña, e me meto moito con os coruñeses por unha cousa. Como é posible a diferencia que hai entre o Celta e o Coruña? O mesmo Celta está xogando os 7 tíos da canteira, e en Coruña hasta fai pouco, ben pouquísimo. Qual é o motivo?
Pois non te sabería contestar. O que si é certo é que últimamente o traballo da canteira do Depor, desde que eu estou, creo que é moi bo en canto a sacar futbolistas. El equipo que quedou campeón Sí. non se apropitou nadie, Sí, sí, sí. pero non tantos como se pensaba. Pode ser, pero hai tres xogadores xogando titulares no primeiro equipo. Pois hai outros xogadores que o lateral dereito Trilli está no Barcelona, o dianteiro Noel fichou o Madrid por 4 anos, pero está no Osasuna B. O lateral izquierdo Guille Bueno pois está no Borussia, no filial. Hai xogadores que agotaron a súa etapa no Fabril, é dicir, Brais Val, Nájera está todavía cedido, ten contacto co primeiro equipo. Detrás deles saliron xogadores como Rubén, como... Quer dizer, sí que se está... Que pasa? A mí non me gusta comparar, neste caso co Celta, ainda que é inevitable, ben sei que aquí en Galicia sempre nos vamos a comparar co Celta. Creo que o Celta leva moitos anos facendo un moi bo traballo de canteira, sin ninguna duda. Pero creo que o Depor nos últimos anos tamén está facendo un gran traballo sin ter que entrar en comparacións, porque ao final o fútbol tamén dá voltas no sentido de que hai xogadores que igual optaban a ser xogadores. Sempre custou máis, Bueno, pode ser, non o sei, eso sí que non o sei. Eu podo falar desde o tempo no tempo que eu levo no club, non? Creo que nese sentido o traballo de aposta pola canteira é firme, non? Nese sentido se están incorporando e sobre todo se está apostando por futbolistas en canto a nivel contractual, a nivel de tratar de que se queden, de que non se marchen. Eu creo que se está optando por unha boa, digamos, un bo traballo nese sentido, pero pois hai outras cousas que xa non dependen. Repito, creo que non debemos compararnos uns aos outros nunha cousa como esa, aínda que evidentemente creo que o Celta está facendo un bo traballo de canteira, lógicamente, non? Bien, ya, ¿no? Bueno, pues sí, damos por finalizada esta charla. Super a gusto, os preto de 60 estradas que estivemos aquí, creo que todos fixos eran super amenos. O que dicía Regal, que me parece unha pregunta excelente, que esa cercanía que transmites na roda de prensa, na radio, nos medios, pois creo que achegaches aquí a todos, non? O sea que creo que a partir de agora tes uns cantos fans aquí e vamos a seguirte, desearche todo o mellor e toda a sorte do mundo, que sigas progresando e vaya que chegues a esa necesidade de organizar un microciclo con partidos domingo en Verdes, que sería increíble. Aquí tes a figura individualizada do afiador. Convidamos os que queirades pasar un ratiño ameno con él no tribunal, vamos tomar algo agora. O que queira teña un ratiño máis libre, pois que se acerque aí, que estades convidados. Bueno, moitas gracias a todos e sobre todo a asociación que sigades nesta liña de formación. Gracias.